benvidas e benvidos por acudir a este acto de homenaxe da Academia Galega de Teatro que celebra hoxe coa entrega do seu premio anual, o premio da Academia Galega de Teatro a Antonio Simón. Eu sempre defendín que o recoñecemento é unha parte básica da traxectoria do traballo dunha persoa. Evidentemente, cando tú fas o teu traballo, cando fas aquilo que che gusta, pois non o fas buscando un recoñecemento, fas porque te enche a nivel persoal. Pero, sin embargo, atopar ese recoñecemento entre os teus compañeiros eu creo que é algo moi gratificante. E hoxe estamos recoñecendo a unha persoa que, como me dicía cando chegamos aquí, estaba encantado do feito de... Chegamos, presentámonos e dime, Antonio, a verdade é que, mira, toda esta xente que hai aquí son amigos meus. Estamos aquí hoxe, non? E as que estamos tamén á frente da MIT, somos continuadoras e asentes activas dese legado que queremos tamén homenaxear, recoller e continuar á frente, non? Ao final, a memoria tamén é hoxe. A memoria que estamos construindo hoxe aquí todos e todas. E tamén o que decidimos facer en cada momento con ela. Moitos. Entón, nos queremos tamén recalcar tamén que Antonio é un axente fundamental do desenvolvemento da escena galega e das súas estruturas, non? Das estruturas como o CDG, como os premios María Casares e como esta propia mostra, non? Entón, esta é a túa casa, esta é a vosa casa, e benvidas. Galicia e o teatro galego débelle moito a toda a xente que participou e que participa activamente del. E, dende logo, en ese sentido, Antonio Simón pois é probablemente un dos referentes e buque insignia do que é o teatro galego a día de hoxe. Así que, Antonio, moitísimos parabéns á Academia por este recoñecemento e, dende logo, creo que como dicía antes, se é de xustiza recoñecer aquelas persoas que fan algo pola súa profesión e polo seu traballo, pola súa dedicación, neste caso estamos dando un paso máis porque estamos recoñecendo tamén a importancia e o traballo de quen provocou un cambio na realidade das artes escénicas en Galicia. Por tanto, Antonio, moitísimos parabéns e moitísimas grazas por estar aquí en Ribadavia na túa casa. Os tempos son chegados. Hoxe non é un día calquera. É o gran día, o teu día, Antonio Francisco Simón Álvarez Pérez. Longo nome, pero tamén unha longa traxectoria. A túa, Antonio, sempre ligada a nós e ao teatro galego. Non podía ser de outra forma. Non cabían outras posibilidades. Era o destino, o teu destino, o noso destino. Isto tiña que ocorrer. Hoxe, en cambio, sí que é un día para homenaxearte e agradecerche a entrega e a complicidade que tiveches e que seguirás tendo co teatro e coa cultura do país. A que tiveches comigo en particular. Moitas gracias. Grazas, querido amigo, por tantos anos de creazón e de amizade compartida. E parabéns por este agasallo da Academia Galega de Teatro tan merecido. Antonio, moitas grazas por estares aquí e por estares aí en cada momento compartido. E parabéns, que aínda non cho dixen, por este premio que hoxe recibes. E amigos todos, porque os que estades aquí sodes todos amigos e compañeiros do traballo, deste traballo que a min me fixo tan feliz. Nunca fun un creador de textos. Para min facer un folio é un traballo enorme. Fixen o que puiden. E vou non ler.
xa que o fixen. Non sei se todos os que traballástedes ao meu carón fóstedes felices. Eu sí. Porque, como xa dixen, o teatro foi a miña vida e non hai outra como ela. Os creadores non sempre estamos cheos de creatividade, pero temos que ser quen de estimulala para que o traballo xurda con ímpetu e forza. Nunca fun un home de discursos ben elaborados, como todos vos sabedes, pero sempre e ata o fin serei un home do teatro. When you come to me on the summer breeze, keep me warm in your love and a silence.